Como cada verán, Noia ofrecerá aos seus visitantes a posibilidade de afondar na súa historia a través das visitas guiadas polo Casco Vello. Serán todos os xoves e venres ás 12 da mañá, con saída dende a Praza do Concello. Trátase dunha ruta circular de aproximadamente hora e media de duración, con paradas nos puntos máis emblemáticos da vila. O recurso estrela, digamos, é a Igrexa de Santa María a Nova, o Museo de Laudas Gremiais. Pasamos tamén pola Rúa do Curro, un pouco coñecer esas rúas medievais, e tamén a Igrexa Parroquial, San Martiño. Eses serían como os puntos principais, recordando sempre pois, a historia vencellada ao Camiño de Santiago, Portus Apostoli, tamén vencellada ao mar, e, por suposto, tamén pois, toda a parte da nobreza, a vinculación ca mitra compostelana e demais. O Concello oferta tamén este ano rutas de sendeirismo ligadas ao mar e á paisaxe, que se desenvolverán cada 2 sábados. Temos sempre con Noia Histórica, que para nós foi unha peza fundamental a hora de poder abrir cunha asistencia externa esta oficina, xa que por parte do Concello non se podía contratar persoal. E a fruto desa colaboración e de que eles empezaron fai moitos anos con estas visitas guiadas que se celebran os xoves e os sábados, pois nós a maiores tamén aportamos pois, rutas de senderismo para que realmente pois, a xente que nos visite, familias, pois, teña ocupación suficiente como para poder coñecer pois sitios bonitos, facer unhas rutas tanto teatralizadas como guiadas, como de senderismo con esta xente. O prezo das visitas guiadas será de 3 euros que se poden reinvertir nos establecementos asociados á Noia Histórica. Este ticket que lle damos aos visitantes pode ser pois, reutilizado nos establecementos que colaboran con Noia Histórica, polo tanto recuperarían ese importe e tamén desta maneira pois, se invirte un pouco no dinamismo da economía local. Non? Establecese un número limitado de 30 prazas, polo que é preciso realizar reserva previa ante a gran afluencia de xente que participa nesta iniciativa.